Bo día a todos e a todas. Ata aquí temos chegado, non? Falta de 10 días para o inicio da campaña electoral, en plena precampaña, o Partido Popular presenta esta iniciativa sobre a prevención da corrupción a través do Consello de Contas. En plena precampaña, como decía, mentre a Fiscalía de Corrupción vende constatar no seu escrito de acusación a existencia dunha caixa B no Partido Popular e a súa responsabilidade civil pola contabilidade paralela desta organización. Cando a cidadanía, a día de hoxe, ainda non se ten recuperado do estupor provocado polo roubo e saqueo perpetrado polo señor Rato e outras ratas, eses que dende o Fondo Monetario Internacional recetan recortes para a cidadanía. Cando coñecemos que o deputado señor Pujalte, o ilustre embaixador de Londres, o señor Trillo, percibían cuantiosos emolumentos por asesorar a empresas concesionarias da construcción, cando o propio antigo secretario de organización do Partido Popular, o señor Pablo Crespo, nas mesmas datas en que o señor Feijóo viaxaba en iate con un narcotraficante, recoñecía que recaudaban 300.000 euros anuais en Galicia en diñeiro negro e que esta cifra se duplicaba en campaña electoral. Cando sabemos que na actualidade o 10% dos alcaldes galegos do Partido Popular están imputados, 18 en total, e que 15 deles concurren ás vixentes eleccións municipais. Esa é a rexeneración democrática que nos propón o señor Puy, imaxiño. E como dicía, en plena precampaña se presenta esta proposición de lei para prevenir a corrupción. Este país, dende logo, non se merece este goberno, este país non se merece o grupo que sostén este goberno. Se fai, ademais, esta proposición polo procedimento express, dende o grupo mayoritario, sen borrador, sen anteproxecto de lei e, dende logo, sen a posibilidade previa de facer a chega, solo a partir de agora. Se fai sen falar cos traballadores do Consello de Contas, iso é o máis importante, sen falar cos seus representantes, sen escoitar a Xunta de Persoal do Consello de Contas, así o teñen atestiguado, sen ter falado sin tan siquera cos conselleiros do Consello de Contas. Había presa, imaginamos, había urxencia por presentar esta iniciativa en plena campaña. Era unha iniciativa cun fin puramente cosmético, cun fin estético. Unha lei que basicamente se basea en constituir unha nova sección para a prevención da corrupción. Me permitirán resumila a grosso modo deste xeito. A través dun artigo, o artigo 5 bis, que atribúe competencias como colaborar coa administración, solicitar información, asesorar o Parlamento, fomentar a conciencia e a participación cidadá, etc. etc. Novas e difusas funcións, pero sen novos medios, novos recursos, todo o contrario. A situación do Consello de Contas é de evidente abandono. 63 dos 65 traballadores foron neveados por libre designación. Supoño que así se garante a independencia. Esa é a maneira de garantir a independencia. Hai unha tasa de interinidade que supera o 12%. Dúas prazas dos propios conselleiros están vacantes e a do propio conselleiro maior ten sido prorrogada dende o ano 2013. Dende o ano 2009, a mesa de negociación do personal funcionario presentou un anteproxecto de estatuto de persoal do Consello de Contas de Galicia. Imaginamos que sigue guardada na gaveta, que sigue no caixón. E verán, señores do Partido Popular, para loitar contra a corrupción hai que ter medios. Para traballar na loita contra a corrupción hai que garantir a seguridade, a autonomía, a independencia do personal ao servicio do Consello de Contas. Débese de contar con corpos e escalas ben definidos, o contrario do que sucede agora. Débese regular de forma precisa a forma de acceso e débese rematar coa indefinición e a precariedade. Pero a lei non só non resolve estes que sí son os problemas do Consello de Contas, senón que o empeora notablemente. De feito, o artigo se modifica, o artigo 17, no que se sinala que o personal do Consello de Contas rexerase pola legislación reguladora do emprego público de Galicia. Acabamos de falar desa lei. E xa temos, polo tanto, unha lei aprobada de emprego público de Galicia, no que a través desa lei se establece para o Consello de Contas o sistema de concurso específico para asignación de persoal, un concurso específico que contempla a posibilidade dun 45% do baremo a través do proceso de entrevista persoal.
nova vía para garantir a independencia no acceso a unha función fiscalizadora tan importante como a que realiza o Consello de Contas. Por lo tanto, se introducen criterios subxetivos no nomeamento dos traballadores do Consello de Contas e iso atenta directamente contra a independencia do ente fiscalizador. Así non se pode garantir unha realización de funcións mínimamente digna do Consello de Contas. Os auditores, as auditoras, as técnicas de auditoría, os auxiliares administrativos, os secretarios e as secretarias precisan de independencia, pero tamén de medios, de autonomía, pero tamén da capacidade de facer o seu traballo con rigor, porque do contrario, o que se está a apostar é precisamente por xenerar unha profunda impotencia diante dos numerosos, cando menos numerosos, casos de corrupción que asolan o noso país. Pero non só eso, non só se fai eso. No plan de traballo para o ano 2015, presentado na Comisión para Relacións do Consello de Contas, en datas recentes, por certo, se rexistra unha reducción de persoal, concretamente un axudante de auditoría menos no apartado referido, como non a auditoría das corporacións locais, as corporacións locais do Partido Popular. Que casualidade, xusto se reduce personal na auditoría das corporacións locais. Por certo, un plan de traballo, o de 2015, que se presentou aos grupos na Comisión para Relacións co Consello de Contas unha vez que xa estaba presentado e realizado. Polo tanto, dificilmente van a poder asumir ese plan de traballo as propostas dos grupos da oposición. Polo tanto, se o Goberno galego, se o Partido Popular, se o grupo que sostén o Goberno quere traballar de maneira decidida na loita contra a corrupción, ten que asumir as propostas, como dixo o señor Bui, do fiscal xefe do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, que pasaban, sí, por implementar as funcións do Consello de Contas, pero tamén pola creación dunha fiscalía especializada, dunha unidade especializada de loita contra a corrupción. Pero cando o Grupo de Alternativa Galega de Esquerda trouxe esas medidas, o Parlamento se vota en contra. Esa é a vontade de consenso a que facía referencia, supoño, o señor Puy. A norma, en definitiva, e por resumir, non permite, non mellora a realización dunha acción contundente contra a corrupción por parte do Consello de Contas. E a podemos resumir nun cúmulo de contradiccións. Contradiccións porque o que pide son máis funcións con menos medios. E iso é imposible de soster dende o punto de vista cando menos lóxico. Contradiccións e redundancias, porque se modifica, se presenta unha modificación do artigo número 5 onde se contempla a derivación dos casos que existan, nos que existan indicios de delito contable o Tribunal de Cuentas, algo que en realidade xa existía. Algo que en realidade xa existía. Contradiccións, redundancias e tamén incongruencias, como no caso do artigo 23, onde se fala da creación dunha comisión de mixta formada polo Consello de Contas e a intervención xeral da Xunta de Galicia. Permítame decir, con claros visos de interferencia, esa comisión mixta. Polo tanto, contradiccións, redundancias, incongruencias e tibieza. O apartado de sancións, artigo 28, establece sancións que van desde os 600 euros aos 6.000 euros. Claro, cando falamos de delitos fiscais ou delitos de contrarreacción de corrupción que implican millóns de euros, a un particular ou a unha entidade se lle pon unha sanción de 600 euros. Supoño que será rentable corromperse, polo tanto, ou non sei se é iso o que pretende o goberno galego. Fagan caso das recomendacións da Fiscalía e, dende logo, nos creemos que é necesaria a creación dunha unidade especializada na loita contra a corrupción. Pero moitas outras medidas. Alternativa Galega de Esquerda, a través da súa voceira, presentou un programa completo de loita contra a corrupción. Máis de 50 medidas, medidas que pedían precisamente a creación desa Fiscalía Galega Anticorrupción, medidas para dotar de medios materiais os xulgados que están loitando de maneira incansable contra a corrupción, como é o caso do xulgado número 1 de Lugo, o que se lle quitan medios persoais, persoal administrativo, xuíces de apoio
E así é como se pretende que loite contra a corrupción. A creación de novos órganos judiciais, a creación de novos tipos penais e o endurecemento das penas contra a corrupción, a ampliación da inhabilitación por delitos relacionados coa corrupción, unha nova lei de financiación dos partidos políticos de Galicia, unha nova lei de publicidade institucional, unha nova lei electoral, unha reducción do personal de libre designación, unha nova lei do solo de Galicia, que o que vai a facer é ampliar os casos de corrupción vinculados co urbanismo. Aí é onde se ten que demostrar a vontade política. O contrario, é un mero exercicio de camuflaxe político, unha operación cosmética, e eu o que lle pediría, o que lle pide o povo galego é que se deixen de cirurxía estética e apliquen o bisturí, rachen coa corrupción, asuman as responsabilidades e, de verdade, rompan coa corrupción estructural que asola o seu partido. Máis nada, moitas gracias. Grupo Socialista, tenga palabra o señor Méndez Romeu.